Os últimos datos oficiais do paro rexistrado son moi preocupantes para a cidade de Vigo. Recollen que só no último mes se destruíron por volta de 300 postos de traballo, un incremento de desemprego de case 2 puntos porcentuais. Unha evolución moi preocupante, onde ademais se constata como 7 de cada 10 empregos destruídos entre xuño e xullo deste ano foron precisamente no sector servizos, verificando máis unha vez o carácter estacional, precario e de baixos salarios do emprego nestas actividades. E ao tempo mantense, cronifícase a crise produtiva e industrial que padece a nosa cidade cun evidente estancamento en actividades que son absolutamente esenciais para o desenvolvemento da nosa cidade. Diante deste contexto, o Bloque Nacionalista Galego que reclamamos é unha enérxica resposta por parte do conxunto das administracións públicas. En primeiro lugar, no que ten a ver co Concello de Vigo, despois de recortar nun 65% o programa Vigo Emprega, que no ano 2016 creaba 220 empregos ao ano, e agora xera apenas 75, o BNG o que propoñemos é multiplicar por 3 a dotación orzamentaria e a capacidade de creación de postos de traballo precisamente do Plan de Emprego Municipal, porque esa ten que ser unha das prioridades tamén da axenda política do Concello de Vigo. E no que ten a ver coa Xunta de Galiza, lamentando a falla dunha verdadeira política industrial, productiva, laboral por parte dun goberno do Partido Popular que únicamente insiste no monocultivo do Xacobeo, o BNG reiteramos a necesidade de despregar en Vigo e no conxunto da nosa comarca un potente plan de reactivación productiva e industrial que incorpore medidas concretas como o impulso decidido ao Centro de Reparacións Navais, mais tamén o desenvolvemento a posta en marcha dun centro metropolitano pro impulso tecnolóxico. Medidas para as que demandamos máis unha vez unha dotación orzamentaria de case 24 millóns de euros. Do que se trata é de facer do emprego unha prioridade no obxectivo, dende logo, irrenunciável para o BNG, de que a cidade de Vigo e a súa área volvamos ser o potente pulmón industrial e productivo de Galiza, mais tamén, algo moi importante, que nos convertamos na capital galega da innovación, da tecnoloxía e das comunicacións para que a mocidade de Vigo teña que deixar de escoller entre desemprego, precariedade ou emigración.